Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. Está a ciencia enfrontada ca religión? Poden religión e ciencia cooperar para enriquecerse mutuamente? No caso da neurociencia e do budismo, ambas as dúas teñen un objetivo común: o coñecemento do funcionamento da mente. Por exemplo, nunha conferencia que se celebrou entre científicos e budistas, co título Investigando a mente, pode a ciencia moderna sacar proveito dos 2500 anos que leva o budismo investigando a mente? We made these memories for ourselves, where our eyes are never closed. Hoy estamos aquí para hablar del respeto mutuo. La conferencia que se deu, que solamente durou 2 días, recalcouse o respeto mutuo que ten que existir entre disciplinas tan distintas que son a religión e as ciencias. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend. Non nos tomen como unha religión, dixo Dalai Lama. Eles creen no tempo e nós na reencarnación. I swear it will get easier. Esquecede esas cousas. O importante é buscar a felicidade. Dixo Jerome Cagado, catedrático e filosofía de Harvard. With us when we die. É probable que neste mundo descuidado e acelerado no que nós vivimos precise un pouco de calma e moita meditación. Xexa do tipo que xexa, o profesor Lander rematou a súa charla dicindo: actualmente as autoridades sanitarias de Estados Unidos recomendan polo menos 10 minutos de exercicio físico. E, dentro de uns anos, decatáronse de que pensar e meditar tamén pode ser bom. E empezar a recomendar outros 10 minutos de exercicio mental. Queríamos dar un consello a todos os que dicen que o mundo quería moito mellor. A maioría dos neurocientíficos creen que a conciencia é o produto do funcionamento da inteligencia neuronal. Ten explicacións moi importantes en diversos campos da ciencia. Por exemplo, outra opción é unha mente independente do é o que está máis cerca. O instrumento de investigación é a propia conciencia. Meditan, pensan, afondanse na mente. É unha forma de desarrollarse aos neurocientíficos que se pode abrir a mente a necesidade. Inside these pages you just hold.